Hoxe comeza a semana do encaixe de Camariñas, cunha boa idea da súa alcaldesa de facelo de xeito virtual, para compartirlo con todo o mundo. Dende o Goberno de España quero mostrar o noso apoio, como fixen o ano pasado, alí, cando a inauguramos. Hoxe tamén quero estar con todos vós e dicirvos que todos unidos, xuntos, poderemos loitar millor contra este virus. E con actividades como esta, na que a sociedade responde con imaxinación, con forza, como é a semana do encaixe de Camariñas de xeito virtual, facemos tamén sociedade e facemos tamén labor por seguir avanzando no eido económico. Moita sorte e todo o apoio do Goberno de España a esta iniciativa. Unha gran aperta.